Juan Carlos Quer non contivo a dor esta mañá no xuízo. Dura a xornada desenvolvida esta mañá nos xulgados de Fontiñas, onde continúa o xuízo polo crime de Diana Quer. Hoxe, Juan Carlos Quer foi expulsado da sala polo xuíz tras gritarlle ao acusado José Enrique Abuín: podía haber sido tu hija. O pai da vítima non puido conter a rabia e saíu dos xulgados sen dar declaracións. Pediría desculpas despois a través das redes sociais ao tribunal e ao xurado. Esta mañá declararon os axentes que participaron na reconstrución dos feitos. Feitos que, segundo relatou o acusado, comezaron na rúa Venecia, onde, segundo el afirmou, estaba a roubar gasóleo dos camións cando se atopou con Diana. Para os axentes que seguiron os seus pasos, segue a mentir. Diana nunca estaría na rúa Venecia, o seu traxecto ía polo Paseo do Areal. Os axentes afirmaron tamén hoxe que o corpo de Diana ia ser atopado antes ou despois, porque xa seguían a pista a Abuín e a nave onde foi atopado o cadáver da moza ia ser investigada, xa que antes de precipitarse a súa detención ao tentar ratar unha moza en Boiro, o Chicle cometera un erro, confesándolle a un amigo que lle íamos a la nave. Os axentes deixáronose aberta a posibilidade de que Diana Quer chegase viva ata a nave, xa que é prácticamente imposible baixar as curas polas escaleiras que levan a esa pranta da nave coa moza ao lombo. Hoxe tamén se coñeceu que os axentes atoparon unha brida e cinta adhesiva no vehículo de Abuín.